Opa, xentiña da boa! Como andamos hoxe, Polo! Polo ecolóxico hoxe. Toca. Bueno, pensade que o polo, eu creo que das chichas máis corridas que hai. Eu non sei cantos polos comeremos, non? Bueno, pero comemos moito, E aquí xa temos cociñado moitísimo polo. En tarteira, o forno, bueno, xa non quero falar en pezas, como pode ser peitugas, ou pode ser aliñas, como pode ser de todo tipo. Pero claro, Galicia é así, e o polo xa non é Galicia, que o polo a nivel mundial, eu creo que é das carnes máis consumidas, que aí non é a que máis. E aquí resulta que temos unhas granxas con os polos que están impresionantes, ben mantidiños, nos preocupamos moito os galegos, de que os animais pois teñan unhas condicións, teñan unha alimentación, porque xa sabemos, porque o que non quera saber é que non se quere enterar, de que pola boca entra de todo, a maldad e a bondad. Ou polo menos en que saúde se refire. Bueno, que vos parece se facemos unha tartiriña con un polo? Mira, íbamos a facer un machucado, polo ecolóxico con un machucado de amendoas. É espectacular, a combinación é brutal. E para iso o que imos a facer nunha tixola é torrar un anaquiño deste pan, unhas amendoas e un dente de allo. E despois, con todo iso, xa vou sacando o machucador. Vai a ir para aquí. Quieto, bacallao. Aquí e aquí. E agora, para o polo, imos. Primeiro vamos a marcar o polo. Unha vez que o teñamos marcado, metemos esta verduriña, metemos con un viño, flambeamos un poquinho de lume con brandy, e aparte cocemos unha pataca con pela, que despois imos marcala na tixola, e vai quedar espectacular. Dígolo eu. E para buscar ese polo ecolóxico, quen mellor co gran Rafa Durán, bo polo. Aí vai unha cousa con outra, polo con polo. Así que, Rafiña, por onde andas, compañeiro? Hola, Xoanqui, amigo, oído na golada, chef. Se queres polo ecolóxico, voute a levar o mellor polo ecolóxico, que para iso son os reporteiros recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Por certo, chiste de polos. Sabes que fai un polo cos seus problemas? Apeitugar con eles. Preséntovos a José da cooperativa Vega, onde vos adicades a cría de polo ecolóxico, non? De galiña ecolóxica. Así é. O noso cociñeiro Xoanqui encargoume que lle levara polo ecolóxico. E a min dixeronme que aquí que son vos. Por que son tan vos os vosos polos? Pois aquí tes o mellor polo ecolóxico de Galicia, porque somos unha cooperativa familiar e facemos o alimento, controlamos as granxas nós desde o momento cero. O alimento ecolóxico por ben de cooperativas, tremos o cereal de cooperativas do sur. Todo sempre directo co produtor. Do sur de onde? Córdoba. Do sur de España, vale. Sí. Estamos sempre en contacto co produtor, conocemos sempre a materia prima, temos a nosa propia fábrica de piensos para producimos ali o seu alimento, levámoslo ás granxas, o polo sale todos os días, sempre que o tempo nos acompañe, sale para estar fora das granxas. Calquer cliente noso pode visitar as nosas instalacións, as granxas e todo. E, bueno, tratamos de conseguir un polo con moita calidad. Diferenciase polo a días de cría, que chega aos 81 días. Iso quería saber, 80 días? Mínimo 81 días de vida ten que ter o polo. Claro, é un polo con pouco máis de peso do que se ve por aí, pero... Os polos que non son ecolóxicos, canto tardan en sacrificarse? Pois entre 35 e 40 días se cría. E vos estades o doble, nada menos? Sí, e non quitamos o doble de peso tampouco. Que interesante. E a ti, como che gusta comer o polo que criades? Pois este é un polo que, debido á súa cría bastante grasa, vale para moitos, tanto como para guisar, o forno está moi bo, a parrilla tamén vale, partes como son as salas, fanse moito en parrillas, sempre... Un rapaz novo
pode dicirse, non? Sí. Perdona que te chame rapaz, pero sí, é un rapaz novo que traballa este material, este produto tan maravilloso, e nós encantados de cubrilo e de mostrarlle a xente. Xoanqui, perdona, Xoanqui, gustache, non? Como non me Pois gusta? non lle gusta, a ver si teño que dar volta. Vale, que di que sí. Que moitísimas grazas por atendernos, Moi José. ben, moitas gracias a vos. E atento á receita, a ver que fai Xoanqui. Moi ben, a ver como nos prepara o polo, Xoan. A ver. Cunhas amendoas, así vai a ir. Cousa rica. Aquí o título do programa está che bo, temos que ser fieis a ese título, que está che bo. Si non, non vale. Comezamos, mirade, xa teño, aquí teño o polo. Mirguería, Trouxo un enteiriño e collín o que fixen foi abrilo e demais, sabedes? E bueno, aquí o temos. Por que o abrín antes? Porque foi falta os osos para facer que xa teño aquí. Xa teño unhas verduriñas, estou facendo un caldo que fai nos falta despois para que... Podemos mollar con auga? Podemos. Que temos os osos dun polo para facelo en encima ecolóxico? Mellor con un caldiño que con auga, non? Sí. Falamos o mesmo idioma, non? Ben, gústame. Aquí teño auga xa tamén morna, 9, e imos a botar a cocer as patacas, que xa as teño lavadas e van a ir ca tona. Despois, unha vez que a teña cocida, vou nas pelar e vou nas pasar por unha tixola e marcalas ben, formar esa costriña que queda por fora, que tanto nos gusta a todos, e por dentro, que a pataquiña este cocidiña. Salpementamos esa pataca xa despois na mesma tixola e queda fenomenal. Aí quedas. 9, 8. Vou deixar un punto. Aquí, unhas orellas, preciso. Orellas, eu lle chamo isto, non sei se chaman orellas, se vos queres que non sei, salvamans. Se non orellas, a mí me gustan orellas. A tapa que pouco vamos a precisar hoxe é esa tapa. O que sí, nunca deixamos de precisar é un bo chorriño de aceite de oliva. E aquí imos a marcar esta maravilla de polo. Cando empecé a limpar moito se nota. Cando o poliño está criado así en liberdade e demais, notase pola grasa, sabedes, polas moitas delas xa recortín, pero queda estupendo. Bueno, non sei se vou botar todo, vou agardar, vou no retirar. O que non use, vou no quitar aquí para un prato. Imos a traballar con... Vou facer ao revés. O que use, vou no quitar un... Cos zancos, as coxas, aquí teño a outra parte dos osos, que isto vai para outro caldo, por suposto non o tiro nin de broma. Isto que vai tamén, estas son as puntas da sal, tamén as uso, non as tiro. Estas vai que a carcasa tamén, primeiro rustrimos un poquinho con elas e tamén van para un caldo. Eu creo que vamos ben, vale, vou deixar estas peituguiñas para facer uns bistés, uns rolos. Aí atrás, non sei se vos lembrades, porque tamén tivo moitísimo éxito. Digo, tivo éxito as receitas, porque xa vos comento que a veces chéjanme mensaxes, non? De xente que as fai. E claro, cando coinciden moitos mensaxes, dice, esta gustou, esta xente gustou. Cando fixemos os espaguetes de cabaciña, lembrades? Que despois marcamos, pois Chema é o editor que fai este programa. Xa me dixo, xa o fixen 2 veces. E repetín porque está boísima. A parte que, bueno, pois, sana, agora cheja a primavera, cheja o bravo, hai que poñerse finitos. Non? Que quera, eu... 9. Podedes poñer un pouquiño de fariña? Sí, é dicir, moitas veces incluso buscamos para coller esa tona torrada, non? Collemos e envolvemos un pouquiño en fariña. Salpementamos, envolvemos en fariña e demais. Por que non o facemos aquí? Porque vai ir despois con un machucado. Ese machucado vai levar pan torrado, unhas amendoas torradas. Polo tanto, eso solamente xa vai dar espesor suficiente. Non me parece necesario e preciso para esta receita. Aí.
E aí, bueno, se botamos a peituga, xa non temos espazo. Isto fora. Tamén, e volvo a lavar as mans. Cada vez que toquemos polo, carnes, pero sobre todo polo, caña, lavamos as maus. Ben con xabón, e evitamos o que en cociña coñecemos como contaminación cruzada. Un dos principais risos da cociña. Agora sí, podemos seguir traballando. Vou baixar 9, 8, 7, 6. Aí, ou sei, que vaya torrando, pouquinho a pouco. Imos acercando. Non podo adiantar as cousas hasta quitar o polo. Con isto, o que si podo adiantar é o preparado destas verduriñas. Así que, adiántame, Ixeiras, medio pemento, váleme. Un dente de allo, perfecto. Unha ou dúas cenorias. Casi voulle botar os 2 dentes de allo. Ben. Unha e dúas. Pensad unha cousiña. Aquí os machucados, bueno, os facemos, pero sí que é certo que noutras partes da península son moi... Para cada receita de tarteira hai un machucado. A ver como vai aquí, Poliño. Cousiña linda. Subimos un pouco. Subimos un pouquiño. Vale. Ben, sal, axusta. Curiosidade tamén, non? Tamén porque tamén, claro, eu fíome moito, encántame cando me parades pola rúa e cando me dicen, fixen isto, non me fixen isto, oye, como faz eso así? Encántame. Me dice, oye, pero non lle botas moita sal. Pensade que cada cousa vai salgada no seu punto. É dicir, non imos a pasarnos de sal nunha sola cousa. Nosotros o que podemos facer agora é coller, botar unha presa de sal neste caldo. E con ese caldo imos a bañar a tarteira. Por lo tanto, en teoría, xa teníamos que ter todo salgado, non? Ben, pode ser. Pero é moito máis fiable se calculamos un chisquiño por cada unha das cousas. Moitísimo máis fiable. Sale máis a conta. A veces, como nos quede salgado o caldo, despois como corriximos. Entendes? En cambio, se probamos o caldo e queda salgado, bueno, pois misturamos 70% de caldo, 30% de auga e xa temos a solución, xa rebaixamos o sal. Por aí vai, cando me vede salgar unha cousiña, outra cousiña, e salgar pero a poucos, a pouquiños. E coa cebola ese, vou volver a salgar a cebola un pouquiño. Por qué? Primeiro, por facer esa conxunción de sal con todas as cousas, e segundo, porque fai sudar aos alimentos, neste caso a ceboliña. Moi ben. Bueno, hai unha cousa que temos agora moi clara neste prato. Non sei se vos na casa, agora, que este aceite está aromatizado, firmo. Está aromatizado. Así que imos retirar o polo. E aquí embarcamos ca cebola. Vale. Ben. E veña, musiquiña. Está aquí Mozart dándolle caña. Fora. Culler de pau. Vale. Vou cambiar aquí a orde. E casi teño este platiño que me sirva así. Non me gusta telo directamente no mesado. E así xa o teño. Aquí, por suposto, vou baixar porque teño que botar o pemento. Así que espérate, campión. Moi ben.
Como queredes estas receitas? Queredes pasar despois por un pasador de puré e demais a salsiña? Non queredes pasar? Eso cousa vosa. Eu non o vou pasar. Neste caso, mira que o pasamos veces, ve? Pero esta vez non o vou pasar. Imos a topar eses anaquiños, polo tanto, non vai ir en brunoise. Vai ir en anacos máis ou menos interesantes, como así. Así e así. O único que vai en brunoise é a cebola, que nos vai axudar a facer esa salsiña. Pero isto vai así. Botarelle máis pimento. Que facemos? Vosotros que me decides. Vou botar inteiro, Teño sitio, espacio. E despois, aquí se non o houbera, pero hai que mo come. Que sorte temos. Falo da xente que podemos facer de comer para os demais. Para min é unha sorte. Para outros dirán, vaya rollo. Claro, que queredes que vos diga? Tamén me gustan os puzzles. E non teño ningún fin. Porque ao final saca a foto, colga a parede, xa está. Non, pero os seres humanos, pois cada un moi ben. Que pasou aquí? Que deixaches de cantar? Baixei demasiado. Aí. Ben, deixamos aí. Deixamos aí. Este dentiño de allo, a cenoria tamén vai ir para dentro. O dente de allo tamén vou no cortar, Tampouco queremos que se atope. Eso é. Isto vaise desfacer, a ceboliña vaise quedar desfeitiña, porque imos a cocelo despois todo ese polo, a lume baixiño, baixiño. Xa vos direi, despois sempre vos digo ao final, porque é cando vou probando, e quero dicirvos o tempo exacto que o fixemos, pero entre o rostrido, o cocido e tal, hai ao mellor unha hora e 20, unha hora e media, non é que yo quite. Así o estarán en anaquiños, ao mellor unha hora e cuarto, por aí, máis ou menos, témolo. Ben. Isto, vamos deixalo para cá, aquí, e veña. Vai así por un lado, así por outro. Aí e aí. Isto vai para dentro tamén. Isto fora, e aquí igual. Isto, así, e así. Encántame despois un pratado coller aí, eu son o que vai aí cos dediños a coller isto para mí. E de comes o rabo, é o que máis me gusta. É como as mazás como con carozo e con todo. Como este boa. Cenoria, aindro. Oes, que tedes aí uns champis, uns portobelo, que tedes na neveira uns cogomelos. Sin dúbida, ninguna. Para dentro con eles. Mira de que cor. Non me digas que isto non é unha maravilla, Bueno, pois a cor está ben, o arrecendo xa é mellor, Moi ben. Aí. Unha, non lle vou botar as dúas, vou lle botar unha soa folla de loureiro. Isto partámolo xa. Agora, imos arribar o seguinte. Cando teñamos ben rustrida esta verdura, bueno, ben rustrida no seu puntiño, outras veces, verdad, que vos digo, que colle ese colorciño, esa tona, deixamos a baixa temperatura durante moito tempo para que saquen todos esos azúcares e tal, falo da reacción de mallar. Aquí non interesa, podedelo facer, pero para facer iso tenes que cortar en brunoise, todo moi cortadiño. Si non paga a pena torrar tanto estes anacos de pemento, porque senón vades comer a tona do pemento. O resto vai se desfacer e van a aparecer toda a tona por todo o prato. Por lo tanto, igual que outras veces digo torrar moito, aquí é que todo o contrario, non? Tampouco deixalo porque para eso está pasando polo aceite, non? Pero creo que o que din das imaxes que valen máis que 1000 palabras, eso é certo como o mundo. Non teño máis que facer, vou esperar
a que torre isto un pouquiño máis, vou a poñer o polo, incorporar e flambear con un pouquiño de coñá. Unha vez que se apaga o coñá, boto o vasiño de viño, vaso de viño branco galego, dame igual, neste caso que sexa Godello, que sexa Ribeiro, que sexa Albariño, dame igual, pero que sexa galego. É bon, non deses mínimamente, vale? E cando teña isto libre, porque cando cubra con auga o polo, xa vou ter libre para torrar isto, vémonos, un chisco dun ollo. Agora, xa teño o pan crocantiño e torradiño, vale? Xa teño o allo que con medio vai me chegar e as améndoas que igual xa tamén están torradiñas. Apaguei porque o calor que había xa era moito. E as améndoas xa sabedes, non? A mí se me quedaban cada 5 améndoas que máis se me 4. Te despistes un pouquiño. Moi ben. Aquí xa temos este polo que, Dios mío, xa está pedindo. Incorporame líquido. Va, Listo. Esas améndoas fora. Con iso machucamos. Agora, coñá. Apagamos a campana extractora, sempre. Ou incluso nos imos da cociña, de debaixo da campana extractora. Sempre vou avisar, me chamedes pesado, pero que é certo, un dos maiores accidentes son eses, de coller e flambear as cousas fora de... Ai, deixa de me poñer a man as cousiñas. Botamos media copiña de coñá, aí, vou quitar isto do lume para telo aí. E xa o temos. Os flambeados danlle un toque moi especial ás cousas, sabedes? Fai que collan ese arume de torrado que fai nos espectaculares. Non solamente nesto, porque nas carnes sí que é verdade, que flambeamos moitas veces, tipo de guisos e demais. Pero, por exemplo, cando falamos dun lubricante, ten que leválo. Un lubricante con arroz, eso ten que levar unha copiña de coñá, meterlle lume e tira para adiante. Ben. Listo. Xa vai baixando. Vasiño de viño branco, subimos a tope e deixamos un par de minutos aproximadamente. Boa, que ben, mirade isto, non me digades, porque sei que teño un ollo aquí encima da miña testa que está mirando perfectamente o que está pasando aquí dentro. Non me digades que isto non é unha maravilla xa, E se estades aquí, mirade como vai formando a salsa, vedes? Como vai ligando pouquiño a pouco. Bueno, pois agora queda o último, que o caldiño que xa o teño escoado. Ainda ferve casi. O viño que nos indica en nada, en 2 minutiños, en 2 segundos xa botamos o caldo. Tapamos e hasta o último intre non imos a facelo machucado. Vale. E agora este caldiño de polo. Listo. Non o cubres? Non o cubrimos. Non fai falla. E como se fai por aí arriba? Co propio vapor. Para iso precisamos a tapa. Non perdemos a evaporación e todos os xugos van caendo outra vez na tarteira. Temos unha tarteira aquí, que cuidado con ela, cun polo de primeira calidade. E agora vamos por a segunda parte. A segunda parte é na mesma tixola. Onde? Aquí, lembrades moitas veces que pinchamos un allo e aromatizamos a tixola para darlle sabor a outros alimentos? Pois é o mesmo que imos a facer ca pataca.
Comellemos a pataca. Aí. Para animarlle, aquí vamos a baixar o número 9, 8, 7, 6, 5, 4. A 4 xa ferve. Eu creo que así, un baixiño, lume suaviño, unha horiña. Xa vos diréis ao final, porque claro, cada 30 minutos eu miro, salseo, miro como está. Despois ao final digo exactamente o tempo. Unha pataca. E aquí imos marcando. Solamente vou marcar unha, porque non imos a marcar a pataca hasta que teñamos o polo. Para dentro. Como cortamos a pataca? Eu xa teño, está prácticamente cocida de todo. Vaise rematar de facer así, aquí. Se a cortamos un pouquiño menos o que imos a facer, ao mellor se nos desmorona, se nos rompe toda. Entón eu penso que así, isto é un tamaño, pois, ideal, máis ou menos, non? Rodiñas así. Isto eliminamos, porque así asenta mellor. O teño no número 3. Vedes como ferve, agora vou repartir ben o aceite. Ese aceite non botedes máis. Me podes dicir, esa tixola parte sen aceite. Bueno, da igual, non vos preocupedes. O que hai que facer é repartilo, pero non usar máis aceite. Repartilo refiro así. Unha vez que colla a pataca xa colla o seu aceite, non vos preocupedes, vedes? Xa está repartido. Non ides aí fallo, é un error. Un error moi grande. Isto fora. E teño que chiscarvos un ollo, porque aquí vou armar ruido a mazo. Entón, este dentiño de allo, que o teño xa torradiño, vai para o fondo. Unhos. Despois, se pide máis, bótolle máis. Vou aproveitar a cudia, que a cudia sempre queda máis torradiña. E as améndoas. E me deixades, por favor, vale? Deixademe aquí un ratiño, despois vou seguir incorporando, as cousiñas. Porque aquí imos armar un pouquiño de jaleo. Chisquiño un ollo, e vémonos agora. Agora... Xa teño aquí amachugado, me deixei o brazo. Menos mal que teño dous. E que teño outro. Ben. Agora, no último intre, aquí vai a pasar unha maravilla. Vai suceder algo que o que lle vai dar moitísimo sabor, un pouquiño máis de espesor a esta salsiña, que xa de por si ten unha pintaza. E, bueno, non sabedes o recendo, O recendo que hai. Leva unha horiña. Así, ca tarteira tapada, Nin máis, nin menos. Viñes conmigo? Imos aló. Pasamos un resumen, contovos como fixe e agora mesmo empratamos. Ata agora. Hoxe comemos polo ecolóxico en salsa de améndoas. Comezamos cocendo unhas patacas con pel. Cando estean cocidas, pelámolas, picámolas e reservamos. Nunha tarteira marcamos o polo e reservamos. No mesmo aceite rustrimos a cebola, o pemento, as cenorias e o allo. Incorporamos o polo e flameamos con un coñac. Engadimos o viño, a folla de loureiro, o caldo de polo e cocemos durante unha hora. Nunha tixola torramos o pan, as améndoas e medio dente de allo. Machucamos ou pasamos pola picadora e incorporamos a tarteira no último intre. Marcamos as patacas cocidas na mesma tixola onde torramos as améndoas. Empratamos e listo para comer. Ben, compañeiros, mirade. Vaise convertir isto en maxia pura. Que rico. E que teño aquí a servilleta xa feita. Teño trampa feita, non sabes? Isto é... xa estou todas recortadiñas. Isto non para non manchar o prato. Poño así.
Mira, collemos primeiro a pataca, si, facemos unha base desta pataquiña. A pataca vos dixen 15 minutos, 30 minutos para conseguir ese torrado. Ora, cuidado, Despois de 30 minutos non vexades ahora por fora e que é como unha pataquiña fritida con todo o sabor do allo, da amêndoa, queda moi ben. Moi ben. E agora, unha coxa, aí está, montamos así, unha liña, non? Que vos gusta? A liña, veña, vai. Un zanco tamén, me piden un zanco. Non, todo non vai a ir. Aí, é verduriña, eso tamén gusta moito. Así. A ver se non mancho moito. Poñemos así, e faltame algo verde, Faltame algo, teño que ir por aí a horta. E aquí, fora, e neste lado aí. E por suposto, un pouquiño de salsa. Mirade. Mira a cada parvo que teño. A cada parvo que teño xa o di todo. Olé, olha. Vou ir á horta. Veño agora mesmo. Aí está. Co bonito que teño este perixer, mira aí, pequeniño, que bonito. Perixer rizado, Claro, eu que non teño pelo, calquer cosa que sexa rizada xa. Un biquiño, unha aperta moi grande, o sorriso sempre na cara, e ata outro día. Chao.